A miña infancia na aldea foi feliz. Cuidado, eu digo sempre, eu tuve unha infancia feliz. Era máis, era un crío que quedaba moito traballo, porque, vamos, non paraba, posiblemente eu era hiperactivo. Aprendín desde preparar un lienzo, aprendín a utilizar os colores, aprendín a dibuixar. O sea, aprendín en realidad o que facía falta aprender para empezar a pintar. O dibuixo, para mí, sí, o sea, eu non entendo unha pintura donde o dibuixo non sea fundamental. Incluso logo, incluso cando estés pintando, si queres, olvidarte del, pero para mí o dibuixo é fundamental. E digo isto por moitas razóns. Para min é fundamental na pintura que o cuadro en sí sea un objeto comunicante, non decorativo. E cando digo isto, digo porque eu entendo que a maior parte da pintura, que foi, ademais, absolutista hasta fai moi poucos anos, hasta que aparece a posmodernidade, a pintura conceptual foi absolutista, onde o dibuixo realmente non era importante. O sea, impoñíase o geometrismo, impoñíase o conceptualismo, impoñíase o cinetismo, onde o dibuixo non ten realmente maior importancia. Si, por exemplo, para min foi moi importante o movimento postmodernista, claro que foi moi importante, o sea, moito máis do que pensa moita xente. O postmodernismo devolve a pintura, devolvelle unha vena poética que o racionalismo había quitado. Ese rincón de Galicia que máis se parece unha obra de arte. Aí, para mí, ves, hai un elemento simbólico desde la infancia, que es la iglesia donde me bauticé, donde iba de niño a misa, que me llevaban a misa, a pesar de que mis padres no eran precisamente muy católicos, iban todos vestidos de traje, me parecía algo sagrado, o sea, sí, sinceramente, o sea, sí. Fun a Venezuela pensando que eu xa era un gran pintor. Eu participaba ali no taller libre de arte, que era un taller subvencionado polo Ministerio de Cultura. Pero, por menos en Venezuela, eu ali vías o debate na calle, vías a vida... Era outra historia, e aquí seguías, pois, rezando o Padre Nuestro, pouco máis. En Venezuela había estado moi mal, o sea, moi mal, porque aquelo, pois, para min había sido todo o contrario do que eu soñaba, do que eu idealizaba, do que eu desexaba, non? E iso obligou, o sea, iso fíxome replantearme a idea de quedarme aquí enseguida. Despois de estar na Lalín 6 meses ou algo así, dime conta que había sido un error volver para Lalín. O sea, meu proxecto non estaba en ser un rapaz normal de Lalín. E aos 6 meses de estar aquí xa marchei para Brasil de volta. En Brasil viví moi ben, o sea, non é que fora mellor, é que Brasil é un país, por lo menos Brasil ten dúas grandes ciudades, que é Río e San Pablo, que son dúas ciudades que con un soporte cultural como pode ter calquer cidade europea, non? En Brasil, pois, de algún modo, acertei, o sea, con a conciencia máis inocente do mundo, encontrei que sí, que ali que podía estar cómodo. De calquer maneira, ali traballei sempre de dibuixante ou de decorador, o sea, eu fui un jefe de decoración os últimos 6 anos ou así nunha empresa que pode ser aquí o Corte Inglés. Volvín cando eu mellor estaba ali, si queres, pero eu entendín que se quería seguir pintando, tiña que romper con esa historia. Eu volvín para aquí no 68, cando vin que aquí había unhas algaradas en Santiago de la hostia, dixen, hostia, pois mira, está animado, é o momento de volver para casa. Volví a Lalín porque Lalín tiña unha casa, eu consideraba que había que vivir en algún sitio, mentre non me organizara un pouco a vida. Fixen aquí unha exposición en Santiago no 79, que me fora moi ben, con moita suerte, porque ademais vendera casi todo.
Yo tengo como pintor fundamentalmente tres etapas, yo creo que bien definidas, que es una primera, que es algo así como un compromiso asumido con una etapa política donde yo de algún modo participaba de una corriente de izquierdas. Entonces hai unha época que eu considero quizás a máis interesante hasta ese momento, que é a época por aí no 72, 72, 73, 74, que é a época dos paisaxes, que son os paisaxes desolados, a veces así un tanto erotizados, non? Es una etapa que está desde el 65 hasta el 75, que es conceptualmente es una pintura muy próxima a lo que podríamos llamar el realismo social. E hai outra etapa, despois destes dos paisaxes, que é a dos paisanos, estes paisanos que xa son, en vez de santos, son medio golfos, que é polo 77, 78, 79, 80, e simultaneamente fixen con estes uns políticos, quizás con certas connotacións con a idea abstrata do cómic, vexi de facelos xa fai uns anos. É unha época tamén que eu considero así moi personal. Y esta etapa me dura pues hasta el 80, 81, alguna cosa en el 82, donde ya inicio otra etapa conceptualmente más formal, absolutamente figurativa. Si antes pintaba aldeanos ou personaxes de miña propia invención, ora pinto árboles da miña propia invención. O sea, é de alguma maneira para contar incluso as mesmas cousas. O único que cambia en todo isto é o concepto en cuanto ao color, en cuanto á composición, por introducir os seus mesmos elementos novos e nada máis. Yo soy un pintor europeo, yo soy un pintor nórdico, o sea, no soy un pintor del sur. O sea, la galleguidad es algo más profundo, ¿no? Y no tampoco me es muy fácil de explicar, pero los galleteros es el lado folclórico, que sí, es el lado folclórico de una galleguidad. Sí, sí. Se pierde, no, está ahí. Una parte importante del ser humano está en los centroidos. Esa necesidad de subvertir el orden cotidiano, yo creo que le gusta a todo el mundo. O sea, a miña cultura tampouco é aldeana, porque a falar de unha cultura aldeana, eso está pero que si hai un sistema de valores aldeano, que eso sigue funcionando en min. Es tradición, es historia, aunque muchos no lo compartan, que ahora muchos no lo comparten, pero el arte sin tradición ni existiría siquiera. Eu entendía que faltaba para os albergues unha obra plástica que se correspondera ca vocación do camiño. Esta serie naceu partindo desa idea. En mi obra El Camino de Santiago, yo soy consciente pero yo creo que la mayor parte de los artistas en general no se enteran por las corrientes filosóficas dominantes, etc. Pero el Camino de Santiago es el punto de encuentro más importante que tiene la cultura occidental. Santiago y el Camino representan una gran historia cultural y dada la proyección que se está realizando, tendrá que dar sus frutos, yo creo que muy importantes. Yo invito al mundo a que visite Santiago, que es un gran milagro de la historia y del hombre.